Home, sentiríase afagado porque lle dedicase un día das letras galegas, pero eu creo que lle daría bastante vergonza, bastante pereza. Home, gustaríalle, sí que lle gustaría. Pero bueno, tomaríao con bastante distancia, non con solemnidade, sino quitándolle importancia, iso seguro. Pois non sei que dirá, pero creo que non dará crédito, porque non era un tipo de premio, sabes? Non é un tipo que se imaginara nunca en vida que lle deran as letras galegas. El non escribía para levar premios, el escribía para representalo en teatro. De que imos falar, señor? Da supervivencia, da vida, do amor, da morte, do sexo, do matrimonio, da rebeldía. Xa de noite a iluminación da cidade está ben pros verdadeiros fans do sol. Se fose listo sabería valorar que hai mellor lugar que as boleiras da área central. Son consciente de que hai xente que non está moi ben. Estamos xuntos na fin do mundo máis unha vez. E pensa o intensa que podería ser a nosa festa. Baby, come on. Bueno, eu son Roi Vidal Ponte. Meu pai era Roberto Vidal Bolaño, que este ano, afortunadamente, pois lle van dedicar o Día das Letras Galegas. Era alto, tiña bigote. De xoven tivo barba, despois tivo bigote, sempre leva sombreiro. Era unha persoa que na vida real creo que era moi distinto da imaxe que pode proxectar da súa imaxe pública, non? Eu teño entendido de que hai moita xente que cando vían pola rúa ou cando vían na tele ou escoitaban na radio que pensaban que era un home moi serio, un señor moi respetable, que fumaba moito, tiña sombreiro, era moi serio, tiña moita mala hostia, non? Era todo o contrario, era moi simpático, tiña un grande sentido do humor, que tamén se reflexa na súa obra, e moi amable, e moi cercano, e tamén sí que é certo que tiña moita mala hostia, pero mala hostia ben entendida, non, quero decir, cando se necesitaba. Un tipo con vozarrón, con carácter pecadento nun sentido de sempre reivindicando, un tipo forte, nada complaciente, entonces botaba para fora. Era un tipo, joder, sabedes destes tipos como el Greco, estes pintores, como era, sempre iba vestido bastante de negro, co seu sombreiro alto, bigote, entonces impoñía respecto, non? Non era un tipo aparentemente especialmente gracioso, de entrada, xeneraba moita seriedade ao seu alrededor, era un tipo que falaba pausado, pero que as cousas que dicía é raro que mexara fora do tiesto, sabes? Tiña bastante intención o que dicía. Depois sabía moitísimo de teatro, de interpretación, de dramaturxia, de literatura. Era un tipo que quedaba justo estar porque sempre aprendías algo. Nos, ao principio dos primeiros anos da NASA, bueno, nos estábamos na taquilla, estábamos picando as entradas, nos tocaba ir a limpar, e sempre ao día seguinte, cando íbamos a limpar, pois sempre o rastro de Roberto sempre sabía si estivera e onde estivera, porque era un rastro. A NASA era un teatro que se podía fumar, e Roberto exercía ese dereito e esa liberdade totalmente. Antes de empezar a escribir teatro, traballou de xornalista no xornal El Ideal Gallego. Entón, o que se dedicaba era a facerlle entrevistas a famosos, os famosos dos anos 70, finais dos anos 60. Entón, meu pai quedara con Marujita Díaz para entrevistala despois da actuación de Marujita Díaz. E claro, isto era un ambiente, eran uns anos, a vida bohemia, compostelana, isto era un
pub aí na zona nova, cando se empezaba a salir, era a transición. Entón, a actuación parece ser que era moi aburrida, e meu pai, claro, para non aburrirse, empezou a beber un pouquiño, pero a actuación alargábase moito, e cando acabou a historia, meu pai foi ao camerino de Marujita Díaz, abriu a porta, e cando Marujita Díaz abriu a porta, meu pai, tan alto como era, caeu encima. Esa máscara co bijote, ese rito tan serio, cando rompías e entrabas, e dentro había un pequeno, había un neno, había un inventor, había un tipo sempre pergeñando, había un ser moi sensible. Creo que é unha complicidade especial, especialmente tamén cas mulleres, implicado con causas que nin eran súas, e que unha persoa que sentía simpatía, vamos. A posición que tiña moi interesante era que el sempre, eu creo que sempre estableceu moitas relacións ca xente máis nova. Eu recordo unha anécdota de que el era unha persoa moi inqueda a hora de, como espectador, non tiña ningún tipo de prexuizos e iba a ver todo tipo de espectáculos. Lembrome que unha vez foi a ver un espectáculo onde estaba eu, que se chamaba os Magical Brothers, un espectáculo que a primeira vista pois algo moi apartado do que podía facer el, teatro de texto moi elaborado, moi ben documentado. Os Magical Brothers era un show de cabaret moi punky e tal, e despois cando acabou o espectáculo, eu como a sempre, pois fun a preguntarlle, a xente, entre a xente a él, fun preguntarlle que lle pareceu, e chantoume un bico na boca. E díxome que lle parecía admirable ver aos actores, que ele admiraba os actores e actrices que se liberaban independentemente de... que se liberaban no escenario e non tiñan ningún tipo de prexuicio sobre o seu corpo, non? Isto último non sei como tomalo, pero a él parece que lle gustou moito. Creo que unha vez ofreceume unhas hostias. Sí, despois pasou, non sei. Foi incruento porque Roberto me sacaba 50 centímetros de altura. Eu creo que fixera unha crítica bastante negativa dun espectáculo del, Saxo Tenor, que era un espectáculo no que a compañía puxera moitas ganas, moito diñeiro, moita intención, pero a mí pareceume que aquelo non era realmente o Teatro Vidal Bolaño, e incluso me pareceu que fronte ao que Vidal Bolaño podía facer quedaba un pouco pastiche polas circunstancias da produción. Entón, claro, eso é o que eu entendía, pero eso posto nun periódico a toda a páxina, pois doe, eu entendo que sí. Entón, un día xa pasara tempo, eu quero dicir que era un home con boa memoria, xa pasara tempo, entón, tivemos aí un roce, non chegou a haber máis que violencia verbal, pero eu, por se acaso, puxeme a unha distancia máis longe que esta cámara agora, non? Porque ele era alto e forte, e logo falaba con unha potencia que metía algo de medo. Logo, cos anos, pasouse, non sei. Un callo malallo, era un tipo incómodo, porque era un tipo que dicía as verdades, entón, cada vez que a mellor había dentro da profesión teatral algúns máis espabilados que querían levar a sardiña a súa asco, ou que querían manejar as subvencións, ou manejar políticas teatrais, ou o que fora, Roberto sempre estaba ali como un observador, como un faro, vigilando nas injusticias que había, e dicías públicamente. Entón, por os outros era bastante incómoda a presencia sempre de Roberto, porque Roberto era como se fora a súa verdade nunca quedaba dentro dele, se acababa para fora, non? Que ele era moi pasional co seu traballo, o mesmo era ás veces moi virulento a hora de criticarche algo que facías mal ou non lle gustaba, pero tamén sí que é verdad que cando algo lle gustaba ou facíalo ben, el trataba che ca mesma paixón, e facíache subir o ceo. Parecime unha persoa cariñosa, sí, non sei, para mí unha persoa que a mí me gustaba estar. Estamos aquí na estación de tren porque nesta mesma estación, nestes mesmos andenes, é onde empeza Doentes, que é esa historia na que... dixen Doentes, estou obsesionado con Doentes. Doentes, hai unha parte de Doentes que ocurre aquí, pero a historia que empeza aquí é as Altas Oscuras, que é onde ven un crego a investigar se os restos do apóstolo están onde din que están.
Non vos vou contar o final porque vos destrozo a obra, pero empeza así moi cinematográficamente, que é outro dos rasgos de Bolaño, porque hai como unha nube de vapor que solta o tren e detrás desa nube de vapor aparece o crego e máis o seu axudante que, ademais de non ser crego, era krausista, é dicir, era ateo. A primeira vez que colaboramos foi para facer Salomé. En ese momento hubo un cambio na dirección do Centro Dramático Galego, e non só un cambio na dirección do Centro Dramático, sino tamén como que había moitas ganas de pegarlle un cambio ás estruturas culturais, e no caso do teatro dar acceso a xente un pouco máis nova, e nos invitaron a facer unha produción no CDG como Chebre, como compañía, pero ao final nos colocaron, digamos, que a unha especie de garda para que controlara un pouco o que puderamos facer. E nos tivemos a gran sorte de que o garda que nos puseron ali para controlar o que íbamos facer dentro dunha compañía institucional, foi Roberto. E el, que viña a representar un pouco esa fase heroica do teatreiro galego que desde había 15 anos abandonara todo para dedicarse ao teatro, que puseron un pouco as bases do que era un pouco de tomarse a actividade do teatro como unha profesión. El xa dirixira no Centro Dramático, digamos que era unha figura así bastante asentada, respetada do que era o teatro galego, e nos que non éramos ninguén. Era un espectáculo moi loco porque era unha versión de Salomé totalmente disparatada, moi televisiva na posta en escena, aparecía en televisión, era unha obra que estaba ambientada na época dos romanos, digamos, e se permitiu todo eso, quedou un espectáculo que quedou moi divertido, que tivo moitísimo público e ao mesmo tempo era un espectáculo un pouco con esa asignatura institucional tamén. 2 anos despois de Salomé ou 3 anos despois montamos a NASA e claro, para nós o referente que tiñamos, un pouco para darlle ali un pouco de seriedade a aquelo da NASA, de abrir un teatro propio e tal, era Roberto e nos invitámoslo a que el fora un pouco mestre de cerimonias daquela apertura de un teatro, un pouco que lle dera respetabilidade a ese proxecto que nos iniciábamos, e o día que abrimos, el estivo ali, deu un discurso un pouco do que el pensaba que podría significar aquel espazo e do que podía significar unha compañía de xente moi nova, e a partir de aí, claro, el tamén sentiu a NASA como unha casa propia e nós desde logo considerábamos como unha parte importante da NASA. Por un lado empezou a estrenar algúns espectáculos na NASA, así o que recordo máis importante, digamos, é o de Doentes, que escribe Doentes e fai unha posta en escena pensando nas posibilidades que tiña a NASA. E el era desos espectadores que, aínda que non lle gustara a priori polo menos moito as propostas de teatro que nos facíamos desde a NASA, el tiña ese compromiso de ir ali, ver aquelo e podía despotricar a morte. Bueno, Rastros é unha obra das máis comprometidas que el ten, eu creo, porque é na que fai unha revisión. Galicia como país, daquela había un rol que se chamaba o Exército Guerrilleiro do Pobo Galego Ceibe, que era unha especie de loita armada, pequeno grupo de loita armada que houve en Galicia naqueles anos. El incluso chegou a ter implicado un cuñado del, Manolo Quintáns, estuvera implicado no Exército Guerrilleiro, foron dos loitadores na altura. Le escribiron unha obra de teatro que a prota femenina é Patricia de Lorenzo, que está compañeira miña en Chebre e tal, que era unha tipa, a moza que iba a visitar ao mozo a cárcel, non? Tanto el como Belén Quintáns eran asiduos e eran tripulantes da NASA, o teatro que tiñamos en Santiago. Nunha destas conversas, eles estaban buscando a unha persoa para facer o personaxe dun espectáculo, unha actriz, que non podía, se mal non lembro era Belén Constenla, que non podía facelo, entón, xurdiu a deles, dixo Roberto, hostia, e logo ti non poderías facer o personaxe e tal. Eu dixenlle, pois sí. Eu creo que é unha das súas obras mellor escrita en términos de diálogos, etc., porque era un teatro moi sentido, tocoulle moi de cerca, casi era un retrato de país, pero tamén desde unha perspectiva familiar. Era o seu cuñado que estaba aí tamén, unha obra densa de texto, carcelaria, onde había moita reflexión sobre a identidade de Galicia, o futuro, Galicia como país independiente ou non, o dependiente de España, os conflitos con España, a cárcel, a loita armada, era un pouco, pero foi un gran texto, unha gran obra de Roberto.
Bueno, teño na casa unha foto que el me sacou nese espectáculo vestida de noiva e conservo, non? O sea, porque non me casei nunca pola igrexa nin estas cousas, non? E entonces para min esa foto de min vestida de noiva ten un significado especial porque me sacou el e ademais dixo, ponte aí que che vou sacar unha foto para a túa nai. Foto que tamén ten miña nai na súa casa, por suposto. Eu se tuvera que escoller unha escollería Doentes. Digo, perdón, dixen Doentes. Bueno, escollería Doentes, pero logo de verdade escollería Rastros. E para min non é só que sexa a obra máis importante de Vidal Bolaño, que eso é discutible, pero é que me parece que é a obra máis madura do teatro galego desde 1975 para cá. Era un dos ídolos da xente que comezábamos. E un día chamoume a traballar para saxo tenor, que eu facía un papel pequeniño que introducía toda a historia. E despois traballei con el en saxo tenor, en O desengano do Prioiro, en Rosalía, e despois nunha obra súa, que el Chamorrera, As actas escuras, co Centro Dramático Galego. Bueno, eu creo que o teatro profesional galego inventou no Vidal Bolaño, o sea, desde o punto de vista literario. O que quería decir ser profesional é quero vivir desto, pero quero vivir desto significaba que igual non chegabas a fin de mes permanentemente, porque non había circuitos, porque non había salas, porque non había duchas no teatro, porque non había profesionales dos decorados, porque non había profesionales das luces, porque non había luces. Entón, había que ter primeiro esa vontade, e logo había que ter, digamos, o orgullo ou a valentía ou simplemente o carácter de afrontala, porque significaba, bueno, pues, se non me pagan as funcións non as cobro, nin tan siquiera hai unha institución a que eu poda ir protestar, porque nese momento nin tan siquiera a Xunta era unha realidade efectiva. Cando Vidal Bolaño tiña compañía como aficionado, cada vez que iban a representar unha asociación de veciños, unha asociación cultural, invitábanos a cenar. Non? Entón, poñenlle a cenar de todo, pois o típico, empanada, pulpo, carno caldeiro, viño, copas, en fin, como daquela Guardia Civil non che facía soplar, podías beber ou acabar de cenar e todo eso. Entón, el un día pensou que isto era un sinsentido, que era moito mellor que a xente que pagaba esas cenas lle deran a eles os cartos, os titiriteiros, e eles xa comprarían un bocata para volver para casa. E eu creo que esa decisión tan práctica, tan directa, tan sinxela por outra parte, é a decisión de alguén que sabe o que quere facer. Creo que sí, que é un dos grandes autores teatrais que eu coñezo, non? Universais. Do universo mundo, como dicía el, que era unha palabra que sempre metía, se buscades nas súas obras, sempre aparece esa palabra, universo mundo. Eu creo que a meu pai sobrevava a injustiza. Sobre todo a injustiza que ven de arriba a baixo, non? A injustiza dos poderosos, a injustiza de que a decisión dunha persoa pode valer máis que a decisión ou necesidades de unha maioría ou de todos nós. Iso, home, supoño que estaría cabreado como todo o mundo e faría outro Capri de Dieu e poñería a caldo con moito rigor a toda a xente que está impedindo agora pois que o tecido teatral e cultural do país, de todo o estado en xeral, pois avance, pois cara, eu penso que cara a metas que se merecen e que están xa conseguidas por moitas compañías, cineastas, o mundo da cultura en xeral, non? El faría, supoño, o mellor faría unha obra sobre o mundo dos touros, non? Intentando, non sei, buscando algún tipo de controversia entre isto de que se considere os touros un produto cultural a conservar, en cambio, pois o que é realmente a cultura, pois non se considere como tal. El, na súa obra, intentou reflexar moitos personaxes da marginalidade, xente que pide na rúa, mendigos, xente de arrabaldos, de barrios pobres, e creo que esa xente non é que lle fixese rir porque se ría del, pero senón que el víaos con unha tenrura e sempre con un sorriso na boca, non? Porque creo que de alguna forma se identificaba con esta xente, con estes parias que a pesar de ser os desbotados, o lixo social, son tamén humanos e seguramente máis que os outros.
Era unha figura, eu penso, unha figura de primeira orde, non? Vou dicir algo que supoño que xa vos diría moita xente, iso de que se non fose galego, se fose inglés, pois hoxe en día estaría ao lado de, que sei, de Harold Pinter ou dos grandes autores teatrais contemporáneos. Eu creo que lle facía chorar a incomprensión, como dixen antes tamén, o conformismo, a impotencia, a incapacidade que a veces ten a sociedade para resolver os seus propios conflictos. Pero non creo que chorase dunha forma desesperada, eu creo que choraba rindo. E de feito, cando agora estáse facendo famosa esta imaxe, a icona de Vidal Bolaño con nariz de payaso, ese nariz de payaso que serve para facer rir, el utilizaba tamén combinando este chorar e este rir, non? Tamén é a imaxe do teatro, unha máscara que está chorando e unha máscara que está rindo. El isto creo que fusionou e o convertiu nesta imaxe de un home serio, protestando, o sea, chorando, pero con nariz de payaso, que supón que é para facer rir. Bueno, e por último, a xente que o criticase desde calquer ángulo, pois el diríalle aquelo de faino ti. Bueno, eu son un home, un señor maior con sombreiro e bigote que de xeito absolutamente irresponsable persiste na estúpida teima de vivir por e para unha das profesións hoxe en día máis absurdas do mundo, non? Sen embargo, por eso máis grandiosas. Eu non sei a onde leva, pero de momento eu ando, eu camiño por un terreno no que me encontro cómodo, no que case sempre fago o que de verdade me interesa e me apetece facer, e o outro casi, que non é así, asumo como unha circunstancia consubstancial a esta profesión absurda pero absolutamente imprescindible que é o teatro.